temos un invitado moi importante no noso plasó, no que a nosa reportera Maila realizará unhas preguntas. Están atentos. El 17 de agosto de 1956 en Portarea. É un ciclista especialista nas etapas de montaña. Participou no Tour de Francia e foi o vencedor da Volta de España en 1976. Bos días, Álvaro. En primeiro lugar, dartes grazas por aceptar vir ao noso programa. Bos días, é todo un placer vir a espacios televisivos como este, onde nos informades sobre o mundo do deporte, ademais con profesionais tan estupendos e competentes como a vos. Gracias. Para empezar, ¿qué para ti ciclismo? Ben, eu adiquei a miña vida ao ciclismo. O ciclismo é un deporte duro e exigente, pero eu sinto-me recompensado. Ainda que só me retirei, sigo metido no mundo do ciclismo. Como xa sabedes, son director deportivo. Xa que viñetes por tu equipación de ciclista, gustaríanos que nos informases sobre a vestimenta que debe levar o ciclista. Ben, para comentar, dicir que é moi importante levar a roupa aceitada para practicar o ciclismo. As roupas máis importantes son o malló e o culot, os pantalóns. Tamén é moi importante que o uso do casco é obligatorio, ademais dunhas zapatillas aceitadas para practicar ciclismo. Ademais dunhas lúas para proteger as mans e podense levar gafas de sol. Muchas gracias por la tuya. Esperamos verte pronto. Ata outra. Gracias a vos por permitirme compartir parte do vosso programa comigo. Adeus. E ata aquí o noso programa de hoxe. Esperamos que fose do vosso agrado que aprenderades algo sobre o ciclismo. Gracias por a vosa atención. Os novos colaboradores foron Ingrid y Fernando, presentadores. Julio, Uciela e Vanessa, reporteros. Ángel y Samuel Ramos, vendedores. Bryce y Amina, clientes da tenda. Ana y Samuel, sanitadora y reporteros. Noaina, entrevistadora.